A visita simultánea de Mahmoud Abbas, o líder palestino, e de Benjamin Netanyahu a China constitúe un éxito importante para a súa diplomacia, non é nin moito menos casualidade a presenza simultánea de ambos líderes no xigante asiático, nin tampouco usual, salvo no caso de Estados Unidos. Certo que ninguna autoridade chinesa mantivo encontros simultáneos con ambos líderes, os encontros foron por separado, pero sen dúbida somente China está hoxe en condicións de lograr emular de alguna forma o papel que Estados Unidos poida desempeñar en relación a ambos actores, en que evidentemente as distancias son aínda bastante afastadas. Ao respecto desta visita, cumpriría facer como mínimo tres observacións. En primeiro lugar, no que atinxe as relacións bilaterais, cabe significar un aumento dos intercambios a partir deste encontro. Evidentemente, no caso de Palestina, con un maior apoio político, tamén con un maior apoio en materia de investimentos, tanto no orde financiero como no orde das infraestructuras, e no caso de Israel, pois con esa diversificación cada vez máis importante das relacións económicas, máis alá das diferenzas, incidindo sobre todo en aspectos que a China interesan moi especialmente, como é o tema tecnolóxico. Cabe significar tamén que dende hai varios anos China designou un representante especial para Oriente Medio, o SIPE, e polo tanto ao longo deste tempo tivo a posibilidade de acumular un nivel de coñecemento importante para efectuar unha aproximación á situación nesta rexión do mundo. Como sempre, como é habitual na diplomacia chinesa, a punta de lanza da súa estrategia vai ser a súa economía e non outro rubro. En segundo lugar, no ámbito regional, cabe significar que ao longo da crise económica e financiera global, China conseguiu incrementar a súa presencia, a súa influencia, igual que en outros escenarios, tamén en Oriente Medio. China sigue moi de cerca, obviamente, a crise en Siria, sigue moi de cerca tamén o problema nuclear iraní, e mantendo ou intentando manter como posición básica a defensa da súa neutralidade, e do principio de non inxerencia nos asuntos internos. O maior temor que evidentemente ten China é a desestabilización dos aprovisionamentos enerxéticos como consecuencia dun agravamento das tensións existentes na zona, e polo tanto tratará de utilizar a súa influencia para calmar as tensións, para apaciguar os ánimos e preservar sobre todo os suministros que teñen como orixe fundamental Arabia Saudita e Irán. No ámbito global, evidentemente, cabe constatar a expansión da súa influencia ás rexións máis sensibles do planeta, e polo tanto a evidencia tamén do abandono desa tradicional discreción da diplomacia chinesa, con unha vocación de desempeño dunha diplomacia moito máis incisiva, moito máis presente, e polo tanto tamén asumindo maiores responsabilidades globais. Son algo que se lle ven reclamando dende hai anos dende os países máis desenvolvidos de Occidente. Esperemos que esta asunción de responsabilidades pois non supoña a xeración de escenarios de confrontación entre os intereses de Occidente e os intereses de China, que poida que en algún caso non sexan estritamente coincidentes. En calquera caso, este feito, esta intervención, esta aproximación de China ao conflito palestino e en xeral a rexión de Oriente Medio, nos indica a necesidade clara de acostumarnos cada vez máis a contar con China a hora de encarar os principais conflitos internacionais.